A Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, a Comisión Interuniversitaria de Galicia e as tres universidades acordaron os adiantar ao mes de xullo a realización da prova extraordinaria de acceso á universidade que ata o momento se viña realizando en setembro. Será no vindeiro curso. O cambio responde a unha reivindicación que viñan facendo as universidades nos últimos anos. Non en balde, estas institucións adiantaron as súas probas extraordinarias de setembro ao mes de suyo no marco do Plan Boloña, de tal forma que as clases inician no mes de setembro. Neste contexto, o alumnado que superaba a prova extraordinaria de acceso á universidade en setembro chegaba á facultade coas clases xa comenzadas. Deste xeito, racionalízase o sistema e danse máis oportunidades a alumnos e alumnas. E temos xa as datas que nos gustaría xa comunicadas para que os estudiantes se vayan preparando. Non? Estamos a falar que se vai a realizar o 12, 13 e 14 de xuño e o 12, 13 e 14 de setembro. É dicir, a bau do ano de azoito se mantén tal como está neste momento, calmen máis datas, eh, con estas datas, perdón, e calmen mesma estructura deste momento. Sin embargo, na, Abau do ano 2019 vai haber cambios significativos. Esos cambios significativos, basicamente, están orientados a favorecer o que é a planificación familiar, o que é a organización familiar, tamén a facer axustes no? en todo o que ten que ver coa, coa definición do acceso aos cursos universitarios e tamén facilitar que os alumnos estén antes eh, asignados nas diferentes carreiras, nos diferentes grados para evitar pois, que se, se incorporen xa co curso moi avanzado. Non? Para o curso 2017-2018, as convocatorias manteránse en suño e setembro, concretamente os días 12, 13 e 14 de suño e do 12 ao 14 de setembro. O cambio aplicarase por primeira vez o alumnado matriculado no curso 2018-19 en segundo de bacharelato, que está previsto que conte con unha convocatoria ordinaria da prova de acceso á universidade no mes de suño e outra extraordinaria no mes de suyo. Os principais cambios que vamos ter na BAU-19 teñen que ver primeiro coa co traslado da segunda proba da ABAU, o que se coñecía como setembro, para o mes de xullo, para o mes de Santiago. É dicir, o curso da Zanove, por primeira vez, o que era a recuperación, para entendernos, da ABAU de setembro, se vai facer en xullo a, en torno a mediados de xullo hai que fichar as datas, pero se fará eh, unha prova, a prova ordinaria en xuño, no mes de San Juan, e en xullo, no mes de Santiago, se fará a recuperación ou se fará a segunda prova para que os alumnos podan coñecer a súa nota antes de agosto e xa en setembro comenzar todo o proceso de, eh, de asignación de audas, a asignación de, de cada un nos seus, nos seus respectivos grados. Non? Temos que eh, tamén unha segunda novidade, que é tamén importante, que se pasa de oito prazos de matrícula a seis prazos de matrícula. Entendemos que iso, ao reducir e ao chegar a, a, prova de a xullo, nos posibilita ter unha menor un menor número de, chamemos de convocatorias, que son os prazos de asignación dos alumnos ás diferentes carreiras. E a terceira novidade, tamén significativa para a Bauda Zanove, ten que ver co que é as datas de inicio de curso que vamos a plantexar unha data uniforme para as tres universidades que se sitúe na segunda semana de setembro. En todo caso, compre sinalar que esta medida afeta alrededor dun 10% do alumnado, que é o que se presenta a convocatoria. A Consellería traballará para adaptar o calendario da prova extraordinaria para o alumnado de segundo de bacharelato ás datas previstas para a realización da prova de acceso, de tal forma que se acomoden perfectamente os calendarios do ensino non universitario e universitario.